normalmente en cualquier tipo de organización. É dicir, as mulleres militan, os homes tamén, pero nas diligencias sempre están os tipos. Sí, pero pasa tamén nos comités de solidaridade, bueno, aquí nas ONGs. É dicir, porque eu estuve traballando en cooperación exterior, iban aí a cooperación exterior, iban todos tíos, sabes? E normalmente na solidaridade curran moitas máis mulleres que homes. Bueno, de mulleres, entonces está ben que se lle fagan homenaxes aos homes combatentes e non sei que, pero as mulleres o que diga tamén o merecemos. Porque ademais son estilos de traballo, o sea, pero eso é universal e transversal a todo tipo de organización. As mulleres traballamos, pero non vamos colgándonos medallas, nin pedindo, dándonos codazos por ser portavoces, nin ocupar o sillón de turno. Entonces sempre ao final aparecemos aí na sombra, non? Se pasa en calquera asamblea de calquera organización política, é dicir, empeza a falar un tipo, un home. Fala outro e di o mismo que di outro, pero ten que falar. Entendes? Se xa está, a ver, se eu quero falar de algo, se tú xa o dixeches, por que vou falar eu? Non. Pois é que te diga, eu non aprecio nada a nivel feminista, non é así, non aprendi nada. Non aprendi nada no aspecto feminista. Iso faría de ser muller se cabe máis, porque estás máis limitada nesas circunstancias e non sei, non, além de que non confías no que é a masa masculina que te rodeia para falar das tuas problemas como mulher. Entón, pois, non, no aspecto feminista eu sinto moito, mas a mí non me aportou nada. Estás moito máis limitada en medios para poder saírte desa fosa e desse, digamos, desse circuito de dano como mulher e como... é moito máis perigoso. E entón, pois, que non hai que deixar de estar alerta. E iso, ainda que iso non é do día para mañá, iso tamén se vai aprendendo coa vida e tudo iso. Porque, en principio, non sei, a mí polo menos me ten pasado en todas as épocas da vida, eu non teño por que ser mal pensada. Entón, ao principio, sou ben pensada. Mas, depois, te poden volver circunstancias varias que te atrapan e a sofrer polo facto de ser mulher tamén. Por moito que iso, que sexa un movimento liberador onde hai homens e que respeitan a mulher e non é garantía iso. O tema de Xoa, eu a verdade é que me sentín por un lado moi satisfeita de que houberan mulleres que tuveran eses ovarios para enfrentarse a ese tipo de traballos e de compromisos, non? O vin e o vivín así. E logo despois sufrín moitísimo cando a prensa degradaba incluso por o seu propio apelido e como muller sin darlle importancia ninguna, non? Para min eso... De feito, teño unha poesía dedicada a ela que si me gustaría pasarla. Que ninguén a leu, na máis que eu, e ninguén me correxiu. E este día, cando falaste deste tema, digo, por fin, chegoulle a hora de que salgan as poesías que me saliron en aquel entrego. Non sei das túas vivenzas, aínda que intúo foron intensas. Entendo a túa autenticidade, que forma a dignidade da que te dotou a nai natureza. Por iso digo, poden cadear, poden torturar a máis vízara intelixencia, mas non conseguirán anular o teu latexar, sentindo medrar cada paso que das. Unha expropiación económica esa acción, non? Entón, unha parte era coller os uniformes e as armas,
E sin, bueno, non queríamos que tuvese ese resultado, non queríamos que morrese ninguén, por suposto. Pasou así, pasou. Bueno, pero sí, tiroteo, sí se reduciu, a un Guardia Civil conseguiuse reducilo e bueno, e o que estaba no coche, no Land Rover, non, foi, claro, contestou, respondeu a... A ver, reduciuse, deuse un golpe e estaba ali no chavo, estaba vivo, quero dicer, non foi aí a la machada, tal, non. E sí, pero, bueno, pois non prevemos ben as cousas, non? Entón, si contestou, si respondeu si disparou, non? O que estaba no Land Rover, e bueno, e si, pois houve uns tiroteos enormísimos, moi grandes, de moito tiro houve ali, e chamaron os reforzos, debeu de vir moita Guardia Civil, e bueno, moito tiroteo, e bueno, o que levábamos nós, que era un revólver que previamente, si, colléramos a un guardia xurado en Coruña, creo que fora en Coruña, si, e unha pequeniña que me parece que non se chegou a disparar, e o revólver tiña 6 tiros, pero ali correron, bueno, unha balacera increíble que, bueno, eu non sei, no seu momento falouse de que tiñan casquillos non sei que armas utiliza a Guardia Civil, dos calibre 9 ou algo así, tiñan casquillos o corpo do Guardia Civil que morreu, bueno, que non sería tampouco nada fora de lugar, que as balas perdidas van e ven e todo eso, non? A dous colleronnos ali, bueno, nós conseguimos escapar polo monte, e o de 2 días, creo que foi o de 2 días, cando nos... Outro día me lembraron a foto da detención, non sei se é deste lado, de un patadón aquí, que xa estaba no chao e xa alsemada, non sei que lles dixenlles algo. Entón deron aquí un patadón. Estábamos debaixo como dunha toxeira. Estábamos ali metidos, atopáronos porque andaba o helicóptero mesmo baixou ao lado e atopáronos de casualidade. Tiñan pasado cos cás por noite anterior e os cás non nos subían. Nos escoitámonos. Fulanito de tal, menganita de tal, entréguense, salgan de aí. Dios mío, pero isto que é? Leváronos para Coruña e dali para o cuartelillo de Coruña e, bueno, e ali, pois, o que pasa nos cuartelillos. Eu non sei se estuve por daquela eran 5 días da aplicación da lei antiterrorista, creo que estuve en 4, porque despois, a ver, eu creo que na madrugada detivernos, creo que pola mañán, e xa na madrugada seguinte a mí xa me levaran para o Canalejo e dali, bueno, o Hospital de Coruña. O Hospital de Coruña e dali xa me mandaron primeiro para Madrid, a Cruz Vermella, pero depois ao Gregorio Marañón. E depois xa a prisión, me parece, en 4 días. E xa estou diserindo agora. Claro. 13 máis estes que estou así en Ceiba, por aí, indo a asinar. Quero dicir, sí, era, bueno, a ver, aquelo foi, bueno, estás ali, agora tócache resistir hasta que sallas o máximo que poidas e como podes. Ás veces ben e ás veces mal, como se pode. Entón, sobre todo, era eso, supervivir. Entón, eu recordo a Mai de Matalobos, por exemplo, que decía que para ela, porque lle decías que guapa estás e tal, decía que parece que vas a unha festa, dixo que vou unha festa. Cando veu ver ao meu fillo, para min é unha festa, non? Entón elas, tías ibas ver e todo era ben, e que tal está? Ben, pero necesitas non, quero dicir, non era teño que ir ao talego a ver a tal, non. Era unha visita a unha colega. O malo era o pouco tempo que podías estar. Pois para min, desde logo, a vivir con moita
nese momento a vivir con moita tristeza, porque para mí eran compañeras e compañeiros que estaban desenvolvendo unha loita que para mí nese momento, e insisto, nese momento era moito importante. Era tan importante como a loita política, como a loita feminista, como a loita sindical, como a loita cultural ou calquera... Algo necesario para forzar a mudar as circunstancias que se viven aquí en Galiza, porque se dá que estou aquí en Galiza, quero dizer. E de facto eu coñeci a realidade da Galiza unha vez que cheguei aquí, porque é moito ignorada, e en Portugal máis, a mí nunca me dixeron ni sequer que aquí se falaba galego, nem en teoría España, e eu viña para España e esas coisas. E unha vez pois que coñeces a realidade que há, pois xa te metes, e iso. Pois non te posso dizer exactamente, porque tamén non te posso dizer entrei en tal data, porque un bocado tamén é unha coisa que te aproximas e tamén non é que teña aí que fui facer 50 corações ou que fui, non, son coisas que tú estás aí, pois eu poño entre os 26 e os 27 e tiña 28 cando me aprenderon. Sí, en setembro de 1991. Sí, en setembro. Foi. Nada, foi... Colleronos a min e outras persoas. E... Nada, as torturas, 4 días e 4 noites, de espancamento e de tortura psicolóxica e de, enfim, e de macarradas, como se diz, estas coisas. E ben, iso, suportouse, e iso. E dali para Madrid, para a Brigada Antiterrorista, iso, e dali depois dos 4 días e 4 noites, iso, para a Audiencia Nacional. Pertencer á organización armada, e ben, e algunhas ações de exército galleiro que iso, que há alguma coisa que assim pois corresponde coa realidade, mas realmente o gordo da miña condena para máis inri non se corresponde coa realidade. E iso, mas é o que é. Pois sería quase 10 anos e depois, mas realmente o duro non é sair a primeira vez. Ben, 10 anos, acho 9 ou 10, non me lembro ben agora. E depois começamos a sair em permiso de segundo grau. Mas não quer dizer que sejam etapas menos duras, são etapas muito duras também essas. E depois vem o terceiro grau e acho que até mais dura ainda, pelas condições dessa cadeia e por ter que bater-te com a vida aqui fora. E a vida tem uma velocidade determinada que tu não estás preparada, nem estás treinada para... E então é muito duro tudo isso, fora. Setembro, outubro, acho que foi em novembro, foi 2 meses depois, assim, eu estava ainda em Carabanchel quando os vi entrar por ali dentro. Foi uma excitação muito grande, mas também há muita sensibilidade, porque também passaram o seu, ou passar pelo filtro da tortura. Quero dizer, sempre é tortura estar aí nas mãos destas xentes, ou seja, que te dê 4 hostes, que te dê 20 ou que non te dê nenhum, ou que... Non. Psicológicamente é un desamparo muito grande estar nas mãos destas xentes. E entón iso, e ainda procuramos criar un colectivo, Lola Castro, por unha compañera que morreu. Mas depois tamén veio a dispersão. E entón tamén xa non había, disolveu o colectivo. E depois tamén foron saindo algunhas compañeiras e iso. E con o tempo fomos ficando, acho que xa foi eu. E iso. O colectivo Lola Castro xa non era mellor así, non é mellor do que estar todas ali, que foseis saindo por lo menos.